Rosquillas, un dos doces favoritos dos galegos. A rosquilla galega ten un tamaño, pois quizá mellor moi práctico para poder comer máis que unha, ¿no? Forma parte do complemento do desayuno, dun tentempié a media mañán, como postre de final de comida, como sobremesa, como merenda. Chámanse rosquillas pola súa forma de rosca pequena, e aínda que son típicas en Galicia, a súa orixe se remonta ao antigo Imperio Romano. A rosquilla non só se consume en Galicia, consúmese en todas as partes de España ou en partes onde se consume máis unhas que as outras. Son moi típicas de San Isidro en Madrid, inda que son totalmente diferentes ás galegas. E eu creo que as rosquillas son moi importantes dentro de Galicia. Eu vou a cualquier sitio e podo ver unha festa sin orquestas, podo ver unha festa sin música, podo ver unha festa sin o que sea, pero sin rosquillas é moi difícil. Rosquillas e viño. Coñezamos os segredos deste postre galego. No cristaleiro de Gondomar levan 4 xeracións facéndoas da mesma maneira. Ainda existe o forno de meus avós que xa tiñan a panadería e a rosquillería, e nos seguiu meu pai morreu, seguiu miña nai, seguín eu e ora siguen os meus fillos. A receta é a mesma, a forma de traballar é a mesma, e as rosquillas non che admiten moito, non admite cambio, son rosquillas de toda a vida. Vexamos como se fai unha rosquilla galega. Margarina, azúcar, agua, fariña, na rosquilla blanca un impulsor, e a hojaldre non leva ni siquiera impulsor. E a forma é o cariño de facelo. Ponse a amasadora en marcha. Una vez que las rosquillas ya están cortadas, colocadas en las bandejas, se meten en el horno y el proceso de cocción consta de 8 minutos a 300 grados. Unha vez xa cocidas as rosquillas e frías, pásanse polo almíbar. O sea, como nos decimos, bañámolas. Ata aquí a rosquilla de masa follada. Vexamos agora cal é o último toque na manufactura da raíña das rosquillas galegas. A rosquilla blanca é verdadeiramente típica de Galicia. O que ten, por exemplo, esta que ten unha parte de bañado que se fai a man, que hai que facelo cunha pala de madeira para que a rosquilla teña ese tono blanquiño. De aquí non, de aquí sale remollada, pero despois ca pala, pois dáselle voltas hasta que colle ese tono despois blanco. Pero como é esta rosquilla? Pois é unha rosquilla tirando un pelín a seca, pero tierna, moi agradable, moi boa para mollar, moi boa para tomar en seco. Sigue imperando nas festas, cando, por exemplo, a festa se termina, unhas rosquillas molladas en viño, unhas sopas de burro cansado. Firmas como a do Cristaleiro propuxeron á Xunta a denominación de orixe da rosquilla galega. Así como outras cousas, se lle deu importancia, se lle deu categoría, como a tarta de Santiago, a tarta de almendra, como os encaixes de Camariñas. Eu penso que a rosquilla tamén merecía un reconocimiento, pero a nivel Galicia. Polo de agora, en Galicia xa existen unhas rosquillas con carné de identidade. Son as rosquillas de Ponteareas. A marca de garantía de calidade de rosquillas de Ponteareas pois é un distintivo que quixemos pôr en marcha para facer un recoñecemento a esa labor feita ao longo dos anos, de máis de 100 anos dos produtores artesanos de rosquillas. Dionisio leva toda a vida facendo e vendendo rosquillas de Ponteareas. Si, é un postre típico de Ponteareas xa desde hai moitos anos, má chea deles. No mesmo sitio toda esta confitería leva desde o ano 1900, 1910 por aí traballar. Cada día saen destas fábricas artesás milleiros de rosquillas camiño de mercados e feiras distribuídos por toda Galicia. Inés é vendedora ambulante. Vendo rosquillas de nena porque andaba mi madre con las rosquillas. La hojaldre es la que más éxito tiene. Romerías, fiestas, todo que sea promesa, se venden porque hay gente que lleva para regalar, para darle a los hijos, y es una tradición que llevan las fiestas, de llevarlas, vamos a la fiesta, llevamos las rosquillas, si no, no hay fiesta. Chega o momento de probalas. Estas rosquillas nos compramos todos os anos porque é como unha tradición. Son moi boas, estas do Cristaleiro. E as de Ponteareas tamén,
Como preferimos tomalas? Con miño tinto. Pois con miño tinto. Mollamos no miño tinto as blancas, as outras non, as outras son do postre. Exquisita. É bárbara, Eu, malo que teño un pouco de diabetes, teño que comprar poucas. E os rapaces tamén, Máis levamos os críos. Sempre cando levaba para casa pos críos, gustaban, tío. Estou sin comer, que veño da misiña, entón quero comer algo. Están riquísimas, son riquísimas. Vou comer outro paquetiño delas. Xa saben, rosquillas made in Galicia.